Hoxe é o Día do Medio Ambiente, e unha das ferramentas máis manexables e accesibles que temos é a reciclaxe e a correcta xestión do lixo. Veciñas e veciños de Chantada levaron a cabo hai algún tempo a campaña exemplar do bonitismo, na que amosaron e limparon os vertedoiros incontrolados que atoparon en longos paseos por as parroquias. Tamén se fixeron chamamentos dende o goberno local e se ven de dotar un incremento de contedores por parte de Sogama e a Xunta. Sen embargo, temos moito que mellorar aínda e todos o sabemos. O PP local trasladou na última sesión plenaria un rogo encamiñado a unha maior acción por parte do Concello no que se refire ao aspecto informativo. Que non temos por satisfeitos que o novo uso de contenedores, sobre todo dos de papel, pero hai algunha queixa de ciudadanos, incluso a nós a nivel particular e a nivel político, de que se fai un mal uso, co cual lle pedimos ao señor alcalde que editara un bando, fixera alguna normativa, que regulara un pouco o uso e incentivara e fixera apoloxía para que a xente faga bo uso deste tipo de contenedores.